O presidente da Deputación e o reitor da USC inauguraron este xoves a Gaiola de Drons, unha nova dotación que suporá un importante impulso para a investigación, a formación e a calidade docente do campus de Lugo. Este novo espazo é posible grazas á colaboración da institución provincial que achegou 80.000 euros, o 80% do investimento total da infraestructura. Unha vez máis, pois a Deputación poñendo recursos para atender, neste caso, unha necesidade do campus, que ten moito que ver coas algunhas das titulacións de máis recente implantación no campus, particularmente o de robótica, aínda que pode ter outras proxeccións. Pero non só robótica, senón que a EPS, a través de agrónomos, agrícolas, forestais, montes, en fin, unha serie de carreiras que van ter unha aplicación moi importante aquí na xaula de drons. Por qué? Porque hoxe os drons utilizanse para moitas cousas no rural, vixiancia de incendios, ou control de cultivos, tratamentos fitosanitarios, en fin, unha serie de aplicacións prácticas, xa son reales neste momento, e, por tanto, que é mellor que poderlo facer aquí cos profesionales dun xeito seguro. A Deputación achega tamén a localización da Gaiola, o anfiteatro do campus, un espazo que estaba infrautilizado. Este anfiteatro foi pensado para outras cousas que ao final non se celebraban, pero que é compatible. O sea, aquí queda un espacio que se poden celebrar aquí eventos aínda e compartir o espacio ca xaula, non? Así que optimizamos o espacio, optimizamos o uso deste espacio, damos un servicio aos investigadores, como eu decía, aos novos alumnos, novos enxeneiros que saian de aquí, tanto de robótica como de EPS. Este novo espazo, duns 450 metros cadrados e 10 metros de altura, será un laboratorio de prácticas ao aire libre nunha contorna de total seguridade. Permitirá ao alumnado do Campus Terra adquirir experiencia real en voos, configuración e control de drons. Tamén facilitará o desenvolvemento dos traballos de fin de grao e de fin de mestrado relacionados con tecnoloxías avanzadas de navegación aérea e fará posible que o profesorado estea conectado cos últimos avances tecnolóxicos.